Ribeira prepárase para conmemorar as festas da súa patroa, Santa Uxía. As actividades a desenvolver durante toda a fin de semana, venres, sábado e domingo, tratarán de satisfacer os gustos de pequenos e maiores. Arrancarán xa este venres cun espectáculo familiar na Praza do Concello, a cargo de As Circópatas. Ese mesmo día, ás 10 da noite, na Praza da Porta do Sol, terá lugar un concerto de David Salvado, Franci González e Cibrán Seixo. Aínda así, o prato forte dos festexos terá lugar o sábado, cos concertos acústicos de Miquel Erenchun e Monolius Dob, no Paseo do Malecón, a partir das 10. Son uns concertos que van a ser pois en formato acústico, como agora pois adaptándonos un pouquiño a estas novas realidades, como non pode ser doutro xeito, pois de coas cadeiras pertinentes. Xa o domingo, o día grande, está prevista ás 12 da mañá no adro da igrexa unha misa solemne na honra da patroa. A misa solemne da mañá na que participaremos pois todos os veciños que ali queiran estar, por suposto, representación institucional non faltaremos, e acompañaranos pois a banda de música de Lousame, que ao remate da misa pois tratará de dar, se o tempo permite, que así agardamos que sexa, un pequeno concerto. Como ven sendo habitual nos últimos anos, por iniciativa da propia parroquia, desenvolverase ao longo de toda a semana un ciclo de conferencias sobre temas de actualidade. Será ás 8 da tarde, a primeira delas mañá mércores, a cargo do bispo emérito de Tánxer, Monseñor Agrelo. A primeira conferencia vai ser un pouco mirando hacia fora. Este ano queremos mirar un pouco hacia todo o problema e o drama da inmigración. Entonces, vai haber unha conferencia na que vai vir unha persona que de eso coñece, ten experiencia, que é Monseñor Agrelo, que ademais é daqui de cerca, de preto, de Asados, non, de Rianxo. El vai nos a falar, o título que ten a conferencia este é O pecado de ser inmigrante, non?